Bo día a todas e a todos e benvidos a este pleno extraordinario que ten lugar este xoves 21 de maio. Dou a benvida a toda a corporación e as persoas que estades aquí no salón de pleno e os que nos estades a seguir pola canle de YouTube. Ben, na parte resolutiva de hoxe traemos un asunto moi importante para o noso Concello. Traemos a aprobación de relación de postos de traballo. E quero empezar dicindo algo con moitísima claridade, non? Que estamos ante unha demanda antiga, dunha necesidade arrastrada durante moitísimos anos e dunha débeda organizativa co propio Concello e co seu persoal. Empezamos polo primeiro punto, que é o expediente 2500, a aprobación de acta da sesión anterior. Non sei se alguén ten que comentar algo. Aprobamos a acta por unanimidade. O punto número 2 é o expediente 2580 do ano 2025, relación de postos de traballo do Concello de Burela. Ben, como dicía, este é un momento histórico para o noso Concello, resultado dun proceso longo e moi necesario para ordenar esta casa por dentro. O Concello conta cunha relación de postos de traballo que se aprobara no ano 2006. Este documento foi obxecto de varias modificacións puntuais, pero nunca foi revisado de maneira xeral e integral. Esa relación de postos de traballo do ano 2006 quedou claramente superada pola realidade do Concello que temos agora mesmo na actualidade. Non recolle a organización real, non incorpora postos estruturais, non define, ademais, de maneira completa as funcións dos postos e tampouco conta cunha valoración obxectiva. E isto é importante explicalo ben, non? Porque un Concello non pode funcionar eternamente a base de parches. A relación de postos de traballo é a base dunha planificación dos recursos humanos, un instrumento que permite saber que postos hai, que funcións teñen, como se organizan os servizos, que responsabilidades existen e como se deben valorar. Desde o inicio deste mandato, a Alcaldía e o equipo de goberno inician un proceso de análisis interna coa organización municipal, mantéñense reunións e entrevistas directas con xefaturas de departamento, con persoal funcionario, con persoal laboral, mantivéronse reunións de traballo con representantes sindicais ao longo dos anos 23, 24 e 25, non son as mesas formais de negociación, sino tamén con carácter previo, e así iso permitiunos coñecer a realidade efectiva do funcionamento dos servicios municipais. Dese traballo sai unha conclusión que os avances que había encima da mesa ata ese momento na negociación de RPT non reflectía a realidade organizativa e funcional do Concello, e por iso se adopta a decisión de impulsar unha revisión que permitise redefinir o modelo organizativo. Revísanse as fichas dos postos de traballo e procédense á súa valoración conforme a criterios obxectivos. Neste proceso tamén se contou cunha asesoría técnica externa especializada que elaborou técnicamente as fichas descriptivas e o organigrama a partir das directrices, criterios e información facilitada pola Administración Municipal e das achegas derivadas do persoal. Ademais, o 5 de agosto de 2024, esas fichas e o organigrama foron incorporadas a un expediente de acceso de información, poñéndose a disposición de todo o persoal municipal, e así garantir que puidesen coñecer esa documentación, formular achegas, observacións, propostas, suxestións. De feito, achegáronse achegas de máis dunha dúcia de empregados públicos e municipais, e despois tiñamos fichas tamén de aquelas persoas que non querían achegar, pero que nos daban o ok de que recibiran a información. Digo isto porque a relación de postos de traballo fíxose con participación, con traballo técnico, con negociación e, sobre todo, con información. Houve un feito sobrevido que foi moi relevante, foi a integración da Unidade de Atención a Drogodependencias no Servizo Galego de Saúde. Fíxose efectiva o 1 de xaneiro de 2026. Isto supuxo que o persoal adscrito á UAD deixase de formar parte do noso cadro de persoal municipal e que se modificara a estructura do noso Concello.
Isto obriga a adaptar a proposta de relación de postos de traballo que se aprobara no mes de xullo na mesa de negociación. Falamos dun proceso singular e excepcional. Singular porque non estamos ante unha simple actualización, estamos ante a primeira planificación real e integral da política de persoal do Concello de Burela. É unha proposta que identifica, como dicía fai un momentiño, funcións, departamentos, incorpora postos estruturais, crea ou prevé novos postos necesarios, realiza por primeira vez unha valoración obxectiva, individualizada, ademais, e actualiza retribucións en función desa valoración. Hai dous fitos moi importantes. O primeiro foi o 11 de agosto de 2025, que tras 18 anos de traballo de distintas corporacións, empregados públicos e representantes sindicais pois asinan, están de acordo nunha proposta de relación de postos de traballo e recíbese esa votación unánime nesa sesión. O segundo é o 26 de xaneiro de 2026, que se negocia e aproba por unanimidade na Mesa Xeral de Negociación o capítulo 1 do orzamento do presente ano, co cal traemos unha relación de postos de traballo con respaldo económico para que poida ser efectiva, aplicable e exixible. Ao mesmo tempo, polos cambios derivados da integración da UAD, tivemos que facer outra mesa xeral de negociación. Foi o 30 de abril de 2026 no que se modifica pois esta cuestión. Polo tanto, o que hoxe traemos ao pleno é unha proposta traballada, negociada, informada, adaptada e necesaria. Esta proposta responde a un proceso moi prolongado no tempo, tanto que son casi 20 anos de negociacións, así que non estamos só un documento administrativo, estamos dando un paso para que o Concello de Burela deixe atrás esa estrutura superada, incompleta, chea de parches. Estamos ordenando os servizos municipais e por iso pois, pedimos o voto favorable á aprobación da relación de postos de traballo do Concello de Burela a toda a corporación. Pásolle a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Gústanos ver que hoxe está vostede moi locuaz. Houbéranos gustado que estuvera tan locuaz na comisión informativa deste pasado luns, na que, a diferencia de hoxe, que lle dedicou uns 5 minutos ou aproximadamente de tempo á súa intervención, de explicar un pouco que era este expediente, na pasada comisión informativa non lle dedicou ni un só segundo, remitíndonos ao secretario se queríamos facer algunha pregunta. Isto é algo moi habitual en vostede, que co seu predecesor nunca sucedeu. Pouco ou moito, pero sempre explicaba algo dos puntos da orde do día que traía aos plenos. Pero, bueno, entendemos que tiña que reservar as frases para o día de hoxe, pero puido dedicarlle cando menos un minuto a explicar por que traen este expediente, que traballos fixeran, que non fixeran. Oia, un minuto, nin un minuto lle dedicou. Entendemos que non había moito público, e por iso non había moito que falar. Un pouco de contexto histórico. Nos 30 e pico anos de existencia do Concello de Burela, máis ou menos a metade estuveron gobernados polo Partido Popular e outra metade gobernados polo PSOE, ben en solitario ou ben co apoio do BNG. Nos 30 e pico anos de historia deste Concello, esta é a segunda RPT que se trae a un pleno para aprobar. Como ben dixo a titular da alcaldía, no ano 2006 aprobouse a única RPT que estaba en vigor ata o día de hoxe. Pero é ben certo que no ano 2015 outro goberno do Partido Popular tratou de implementar unha mellora desa RPT que, por certo, segundo os que estiveron implicados, os delegados sindicais, que algún había a día de hoxe que estaba naquele momento, lembra, a cuantía económica era moi superior a que ven aquí nesta RPT de hoxe. Eles saberán por que rexeitaron esa RPT. Entendemos que habería outras cuestións que valoraron que non eran axeitadas nin aceptables para seguir adiante con esa RPT. Entendemos que a RPT é complexa de elaborar,
pero que debe de ser xusta, recompensando con equidade aos traballadores do Concello en función dos seus traballos e das súas responsabilidades. Repito, en función dos seus traballos e das súas responsabilidades. A pesar de que todos os representantes sindicais asinaron esta RPT, dando a sensación de que hai un consenso unánime de que é a axeitada, nada máis lonxe da realidade. Os nosos veciños e veciñas, así como os traballadores e traballadoras do Concello, deben de ser conscientes de que, cando menos, parte dos representantes sindicais nos comentaron en privado que esta RPT se asinou non porque fora xusta para todos os traballadores do Concello, senón porque, de outro xeito, non ia haber RPT, dando a entender que a asinaban porque era o mal menor. Iso é o que se nos dixo en varias conversas que tivemos. Tal é así que, se ven algúns traballadores están encantados porque se asine, hai outros que nos manifestan que non están para nada de acordo e que están estudando tomar accións legais ao respecto. Isto é un clásico, nunca chove a gusto de todos. O certo e verdade é que, dende as nosas filas, recoñecemos que os empregados do Concello merecían unha mellora salarial clara. Estou a lembrarme en particular de algúns que realmente non se lles estaba a recompensar o bo traballo que estaban a facer como se debía. Tamén me ven á mente algún ou algunha que, despois da posible aprobación desta RPT, o bo traballo que está a desempeñar non vai a quedar debidamente recompensado. Polo tanto, despois do indicado, xúrdenos a lóxica dúbida de se esta é a RPT que merecen todos os traballadores e traballadoras do Concello ou de se é a RPT que máis lle convén a este goberno. Moitas gracias. Señor Pillá. Ben, moitas grazas. Un saúdo a todos os que nos acompañan, a todos os que están aquí, os que nos siguen pola rede. En especial un saúdo a Antonina Semedo, despois da triste nova que vimos no día de onte, unha forte aperta para ela e a súa familia. Indo xa ao tema, bueno, hoxe celebramos aquí un pleno para a aprobación da RPT, un proceso que, como xa se dixo, foi longo. Nós creemos que damos un paso fundamental para o Concello de Burela, para o seu plantel de traballadores e para o propio funcionamento da institución, non? Como se pode entender, é imposible chegar a un acordo deste tipo sen deixar de lado cada unha das partes algúns dos seus intereses particulares, sobre todo mirando todos en parte totalmente polo interese xeral, que é o que pasou neste caso. Foi necesario unha gran altura de miras para poder conxugar todas as diferentes sensibilidades e por iso queremos agradecer a humildade de todos e todas as que participaron desta acordo. Queremos que formar parte desta acordo ou sumarse a el fala moi ben de quen o fai. Tamén quería aproveitar para agradecer ao anterior alcalde Alfredo Llano, porque no anterior mandato e no proceso que daquela se abreu fixenos partícipes tamén dese mesmo proceso de redacción da RPT, ainda que daquela non se puido conseguir o obxectivo. Logo falouse aquí tamén por parte do voceiro do Partido Popular da historia e de outros intentos de formular a RPT, pero o certo é que eses intentos fracasaron. Isto vense repetindo durante os plenos deste mandato, que vostede falanos de conversas privadas onde teñen que falar os representantes sindicais e os traballadores deste Concello e na mesa de negociación, que é onde vale. As conversas que poidan ter vostede con eles en privado podenlle servir a vostede eles, pero aquí non nos serven de nada. Son conversas privadas que non teñen nada que ver co que se trae, non veñen no expediente, como vostede di. Entón, se non está no expediente, non existe, as conversas privadas que teñen os traballadores con vostede tampouco existen. Iso é así. E logo fala de postos que poden estar mellor ou peor valorados, diga que postos. Se quere facer unha exposición ou quere facer unha proposta, diga que postos deberían estar mellor valorados. Fala de algúns postos sin especificar, como a quen tira a pedra e esconde a man. Precisamente iso, que na anterior RPT non se valoraba obxectivamente os postos, entón iso sí que era o injusto. O xusto ben agora que se fixe unha valoración exhaustiva dos postos e queremos que é o máis xusto posible. Logo dicir que votaron unha cousa para que non están de acordo, non. Na mesa de negociación están representados os traballadores mediante os seus representantes sindicais e a presencia dos sindicatos, e dixo que se fixo ver como que había un acordo unánime. Non, houve un acordo unánime. Iso é o que ven na acta, o que reza na acta, e todo o mundo votou a favor. Se todo o mundo vota a favor, é un acordo unánime.
Iso non se pode intentar manipular ou terxiversar. É así. Todo o mundo votou a favor. Quen quixo votar en contra puido facelo e non o fixo. O acordo foi unánime, evidentemente. Bueno, para rematar por esta primeira quenda, hoxe é un día para Burela, porque avanzamos e podemos seguir adiante avanzando cara a novas melloras para este Concello. Moitas grazas. Ben, tomo a palabra, que non está o concelleiro de Son Burela. Frases como esta é a RPT que merecen os traballadores ou a que lle convén ao goberno. Di moitísimo do voceiro do Partido Popular. Como enfoca este punto. Unha relación de postos de traballo que casi leva 20 anos encima da mesa, un logro colectivo por parte pois sobre todo da mesa de negociación na que están representados os 4 grupos, os 4 sindicatos, e os sindicatos representan a todos e todas as traballadoras e traballadores. Eso de vir aquí ao pleno unha vez máis con esas conversas de barra dicindo que non se asinou porque fora xusta. Asinouse, votouse unánimamente porque era un mal menor. Dixo frases, claro, que van a emprender accións legais ao respecto. A ver, señor voceiro do Partido Popular, vostede sabe que esta é unha aprobación provisional, hai unha exposición pública, evidentemente, calquera persoa, calquera traballadora, calquera traballador que queira alegar, vai a ter a oportunidade de facelo. Xa houbo ese momento no que é no proceso interno, houbo moitísimo persoal desta casa que alegou contra as fichas e se negociou, en unha negociación aténdense peticións e outras non. Agora van a ter a oportunidade de novo de facer esas alegacións contra o que hoxe aprobemos aquí. Agardemos que co voto unánime, porque é un fito histórico para o noso Concello, e non hai que vir con esas frases sempre tan negativas. Estamos aprobando algo histórico para o Concello, fala vostede dese contexto, non, e de todos os equipos de goberno que pasaron por esta casa, aos cales calquera traballo a favor deste paso, pois hai que estar agradecidos porque foi algo complicado chegar hoxe aquí con este documento, e creo que hai que mirar, non sei, o vaso medio cheo, non sempre medio vacío. Non por atacar a este equipo de goberno, por mencionar Partido Popular cada pleno, creo que está focalizando mal. Dixo tamén algo que a cuantía económica debería facerse con equidade, pois justamente non, porque nas relacións de postos de traballo non debe ser lineal, porque unha relación de postos de traballo non se fai para que a xente, as persoas, ganen máis diñeiro. O fundamental dunha relación de postos de traballo é a organización interna do Concello, poder sacar máis plazas, poder facer que os servicios funcionen mellor, evidentemente valorar os postos como se deben valorar, e non con modificacións puntuais ao largo de 20 anos para plazas concretas. Non, debe ser algo xenérico e coherente e con sentido común, que é o que se intentou facer aquí, e creo que por eso conseguimos entre tanto equipo de goberno, mesa sindical e representante dos traballadores e traballadoras ese voto unánime. Senón, como ben dixo o compañeiro Pillado, poderían votar en contra ou incluso absterse, pero non foi así. Pasolle a palabra, señor Rouco. Sí, moitas gracias polas súas interpretacións sesgadas do que eu digo ou deixo de decir, libremente. Para ser un momento tan histórico, tan importante, vostede fixo ben poucos esforzos por tratar de que todos os representantes electos do pobo de Burela estiveran aquí presentes. Unha vez máis, trae un dos puntos clave do seu mandato a un pleno extraordinario matutino e non o leva, por exemplo, ao pleno ordinario que vai haber a vindeira semana. Di aquí que para evitar a demora innecesaria na resolución dun expediente de especial relevancia organizativa. Olha, unha semana máis, despois de 6 meses, case, que lles dixo que en xaneiro xa estaría aprobada. Unha semana máis non pasa nada. E, olha, aí
casi con total seguridade ian estar todos os representantes electos do Concello de Burela para expresar o seu sentir. Pero, para ser tan histórico, vostede, non sei, dá a sensación de que, como a outros plenos, quere escondelo un pouco. Nun pleno extraordinario matutino. A realidade é que as condicións de algún dos traballadores que agora se senten perxudicados ben se poderían haber mellorado, sobre todo aquelas que son de índole económica. E vostede sabe perfectamente como. Por exemplo, non dilapidando os cartos noutras cuestións, noutro tipo de contratacións. Pero esta é a decisión que tomou o actual equipo de goberno. Non sabemos se lle resultou difícil ou non. É a que aceptaron aos representantes dos traballadores e a que libremente pode ser que recorran en vía judicial algúns traballadores. Bueno. Polo tanto, os traballadores do Concello de Burela deben de ser conscientes de que, posiblemente, a aprobación deste RPT hoxe non vai ter aparellado unha implementación inmediata do que nela figura, xa que pode ser que haxa un recorrido longo e tedioso en función das posibles recursos presentados. Pola nosa parte, que desexamos? Que todos os traballadores do Concello de Burela sexan valorados como realmente se merecen. Todos. Non uns máis e outros menos. Todos que sexan valorados como realmente se merecen. Sin ningún tipo de preferencia. Todos como realmente se merecen. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, si comezo contestando, fala vostede de esconder algo neste pleno, un pleno que se retransmite en directo por YouTube, que é público, e ao que falamos diante dun micro, non se están grabando cámaras, non sei como que capacidade temos. Debe ser como a Gontón que estuvo o domingo, que ten esa capacidade máxica de facer esconder cousas, a ver como escondemos o que se fala aquí neste pleno que se emite en directo, é público. Sabe cando non fala vostede de que van recorrer os traballadores? Sabe cando non puidaron recorrer? Que non puidan presentar alegacións, cando o PP, con gobernos de maioría absoluta, non foi capaz de aprobar a RPT. Cando vostedes, os que estiveran antes que vostede, non foron capaces de aprobar a RPT, os traballadores e as traballadoras non puidaron alegar porque non se foron capaces de aprobala. Non se implementou esa mellora para eles. Fala da valoración, foi totalmente obxectiva, o que pasa que eu non sei se vostede confunde o que é unha valoración obxectiva co que gustaría a vostede que algún dos postos ou algún das persoas coas que fala estuvera valorado. Sen embargo, para rematar, a nós gustaría nos poñer de manifesto que despois de tantos anos, case 20 anos, como xa se dixo, pasaron por este edificio, por ese consistorio, polo Concello de Burela, gobernos con maioría absoluta do Partido Popular, unha maioría absoluta do Partido Socialista, un goberno en minoría tamén do Partido Socialista, e non foi ata agora que en menos de 3 anos se aprobou a RPT con un goberno en coalición do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, e non creo que iso sexa unha casualidade. Moi ben e moitas grazas, nada máis. Ben, nada, xa para rematar antes da votación, simplemente decir que aquí as negociacións non poden ser individuais, como pretende o voceiro do Partido Popular, é unha negociación colectiva, entón, xustamente hai que facer o contrario do que di o señor Rouco. Non se pode pensar en persoas específicas que xa alegarán contra a súa propia ficha, senón que hai que pensar con amplitude de miras e na totalidade, recoñecendo as funcións, nunca con subidas lineais e con equidade, nunca pensando en querer cobrar máis. Hai que unha relación de postos de traballo é outra cuestión. En canto a esas ameazas e esa implementación de RPT que vai a ter recursos e xa verán os traballadores e traballadoras cando se fai efectiva, parece, e non o sei, é a miña opinión que ao señor Rouco lle encantaría, non? Que pasase eso para non conseguilo, pero
pero nós imos a afastarnos unha vez máis dese ruído, a centrarnos no traballo e nos feitos, a contestar as posibles alegacións que son lícitas por parte de aquelas persoas que queiran poñelas, e imos a proceder a, insisto, un momento histórico, aínda faltan 2 puntos máis na orde do día que van vinculados, pero vamos a votar o primeiro punto, que é o expediente 2580 do ano 25, relacións de postos de traballo do Concello de Burela. Votamos. Votos a favor. 7 votos a favor, abstencións, 4 abstencións. Ben, pasamos queda aprobada o expediente da relación de postos de traballo do Concello de Burela con 7 votos a favor deste goberno en bipartito que, como sempre nos chaman, este goberno en coalición que traballa xuntos polo ben do noso Concello. Pasamos ao expediente 1224, que é a elaboración e aprobación do orzamento. En este caso, van todos os puntos que traemos hoxe van vinculados. Este punto é consecuencia lóxica da relación de postos de traballo. Se aprobamos inicialmente unha nova relación de postos de traballo, pois temos que adaptar o cadro de persoal do orzamento 2026 para que exista coherencia entre a organización que aprobamos e o documento orzamentario que o sustenta. Entón, non é un expediente illado, é a organización que debemos agora asumir no cadro de persoal coa nova relación de postos de traballo, vale? Sería necesario modificar este cadro de persoal. Se o Pleno aproba inicialmente e definitivamente a nova relación de postos de traballo, deberá procederse tamén á modificación do cadro de persoal para darlle efectividade. É o que traemos en este punto. Señor Rouco. O señor Rouco di o que quere dicir, libremente, cando o quere dicir é como o quere dicir, e non necesita que o interprete naide. É moi claro moitas veces. Oxalá foran así de claros os membros deste goberno. Tan claros como o señor Rouco. Do 2007 ao 2011 houve un goberno bipartito gobernando e non se presentou ningún RPT. Menos logos, caperucha. O ruído é un eslogan clásico do PSOE a nivel nacional. Así lles vai. Así lles vai. Dende o Grupo Municipal Popular non estamos de acordo coa proposta que trae vostede aquí hoxe, porque hai algún posto que consideramos totalmente superfluo, que supón un gasto elevado, o cal ben podería empregarse para fins máis altruistas e menos personalistas, señora López Moreno, e menos personalistas. De feito, vostede aínda non lle explicou cales son as funcións do posto de asesora, porque se contrataba agora a un ano vista das vindeiras eleccións ou en que outros concellos da contorna, similares a Burela, existe este posto. Eso aínda non explicou públicamente. E hai moitos veciños e veciñas de Burela que se preguntan estas cuestións. E vostede non as aclarou. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, colleume xa mirando o que iba a responder. Ben, eu creo que se confunde. Entende que queira meter isto con calzador, porque é a oportunidade que ten, por iso non quixo o debate conxunto. Pero isto ten a ver coa relación de postos de traballo, é a modificación que hai que facer do cadro de persoal, non ten a ver co que vostede mencionou. Pero, bueno, fala de que non necesita que interpretemos as súas palabras, pero logo vostede libremente interpreta as nosas, todas e cada unha das que decimos, é máis. Moitas veces manipula e sitúa palabras nos nosos comentarios que nós non fixemos. Pero, bueno, esa é a liberdade tamén, non? Por sorte, estamos en democracia, pese a quen lle pese, e neste caso é a nosa que nos toca estar aquí neste goberno. E logo fala dese posto do que fai mención. Non é que houvese noutros concellos, que tamén é que houve similares aquí neste concello. Pase que vostede, eu xa lle dixen, non debeu querer investigar, pero xa houve similares. Entón, claro, está vostede ou mal informado ou bueno, non lle souberon informar ou non quixo.
porque é moito máis fácil soltar ese discurso, pero como xa expresei en algún momento, cando tuve unha oportunidade, vese que fai falta rascar moi pouco para sacar o machismo e o dadismo, nada máis por aquí. Mire, señor Rouco, se o único argumento contra a relación de postos de traballo negociada, informada e acordada cos sindicatos é falar dese posto de confianza que é legal, regulado, que é público, que se publica no BOP. Se ese é o único argumento que ten, de verdad que saio contenta deste pleno porque demostra bastante ben a debilidade da crítica que ten vostede con este equipo de goberno. Paso a palabra. Moitas gracias. Ben, esperamos exemplos de interpretacións que fixemos sesgadas. Por favor, exemplos, Este posto non existiu na historia do Concello de Burela. Na historia do Concello de Burela non existiu este posto nunca. E convido a que demostre o contrario. Non quixemos o debate conxunto, señor Pillado, porque a alcaldesa, en lugar de facer os deberes e as súas funcións na pasada comisión informativa e propoñelo, veu aquí ninguna hora antes, uns minutos antes de empezar o pleno, a dicir que quería un debate conxunto. Se houbera falado algo máis na comisión informativa, houbera proposto o debate conxunto dos tres puntos, non houberamos tido ningún problema. Pero vostede non fixo o que tiña que facer nunha comisión informativa, que acordar como se debaten unha das funcións, como se debaten os puntos na orde do día do pleno. Así que, faiga o seu traballo, que para iso cobra. Machismo e dadismo. Non sei a quen se refire vostede. A quen se refire vostede? A quen se refire vostede? A quen? Outro insulto máis. Isto sí que é un clásico. Estame chamando machista o portavoz do grupo municipal do BNG. Outro insulto máis. Isto sí que é un clásico, señora alcaldesa, no seu goberno. Os insultos continuos aos membros da oposición. A todos, a todos. Porque isto vai por barrios. Nomeadamente a este que lles fala, porque lles resulta máis molesto. Pero claro, que revela exactamente os insultos que vostede consinte nesa falta de educación continua que demostran? Pois demostra que non ten ningún tipo de argumentos. Iso é o que demostra. Quen recurre ao insulto, quen perde a paciencia, quen se estresa, quen se mostra soberbio ou soberbia, demostra que non ten outro tipo de argumentos. Por sorte, no Partido Popular non tenemos outra cousa, pero calma e tranquilidade moita. Non dixamos que estuéramos en contra da RPT. De feito, antes abstivámonos. Non dixamos iso. Interpretación sesgada, repito. Cando dicimos algo no Partido Popular é porque podemos probalo. Interpretacións sesgadas do grupo de goberno, dos dous portavoces. O que si non estamos de acordo é co cadro de persoal que traen aquí vostedes. No que meten pola porta de atrás un posto que, por certo, non contestou ao que lle preguntei. Cales son as súas funcións, que non lo están preguntando os veciños, porque há un ano vista das eleccións, e en que outros concellos danos a contornas similares a Burela se existe a día de hoxe este posto. Eso non o contestou. E segue sen contestalo. Alá vostede. Alá vostede. Nós, cando vimos aquí ao pleno e dicimos as cousas, non é falar por falar, non se equivoque. Non se equivoca, se lles foi nas últimas eleccións. E van a arrasar. Como dixemos, consideramos que o posto de asesora de alcaldía é un gasto superfluo para un concello como a Burela, que foi creado por un interese meramente oportunista por parte da titular da alcaldía, a señora López Moreno, e que non busca para nada o interese xeral dos veciños e veciñas de Burela, nin do persoal do Concello de Burela. Moitas gracias. Señor Rouco, sempre fai o mesmo. Aproveiten un punto que non ten absolutamente nada que ver co que estamos traendo este pleno para ter o seu minuto de gloria, non? E facer contido, probablemente, para despois utilizar a IA nas súas redes sociais
e decir frases como que se aproba algo pola porta de atrás, cando vai a unha mesa de negociación onde están os traballadores e as traballadoras, que se publica no BOP, que se ocupan vostedes de publicitalo ampliamente. E outra cousa, estamos nun pleno extraordinario, hoxe non hai preguntas, señor Rouco, que eu teña que responderlle. Si, ríanse, iso tamén son faltas de respeto en sede plenaria, reírse dun compañeiro ou dunha compañeira, pero claro, aquí parece que só faltamos ao respeto a algúns cando a vostedes desinteresan. En fin, imos a proceder para votar o punto porque non merece nin a pena, señor Pillado. Ben, moitas grazas, alcaldesa, que é maravilloso. Falando daí, eu son moito máis de Mencía, sobre todo xa no local de hostelería do Concello de Burela. Claro, entenda que dubidemos se vai votar a favor ou en contra deste punto ou se vai votar por terra este acordo que traemos aquí, que se vai implementar tamén na relación no cadro de persoal, só por atacar a unha persoa. Entenda que o dubidemos. Se vai ir en contra do interese xeral de todo o plantel de traballadores, só por atacar a unha persoa, que é maravilloso, pídeme que lle dé unha só interpretación sesgada das nosas palabras, e na mesma intervención xa fai unha interpretación sesgada das miñas palabras, cando me refiro a que fai falta rascar pouco para sacar o machismo e o dedismo, e cando digo que estou falando de vostede, xa dice que o estou insultando. Bueno, vale. Descalifícase vostede solo, e levo facendo moitos anos. Se alguén, non sei, míreme a cara, mire a miña expresión, non sei se me nota a mí moi estresado, non son eu coñecido por ser unha persoa estresada, pero bueno, vostede saberá. O que pasa, claro, eu tamén falo claro. Eu sei que iso lle pode chegar a molestar, pero eu tamén falo claro. Logo fala dos argumentos, é que vostede hoxe aquí falou bastante tempo, pero que non se deu ningún só argumento sólido, porque vostede non ten nin argumentos nin proxecto para Burela, e demostra cada vez que ten a oportunidade de falar diante dese micrófono. Máis nada por aquí, moitas grazas. Ben, procedemos á votación do expediente 1224, elaboración e aprobación do orzamento. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra? 4 votos en contra. Queda aprobado o expediente 1224 con 7 votos a favor. Pasamos ao expediente 1231 e a declaración de crédito non disponible. En este punto, tamén vinculado cos dous anteriores, traemos a declaración de disponibilidade dos créditos vinculados á aplicación da relación de postos de traballo. Cando se aprobou o orzamento e máis o cadro de persoal, que primeiro se negocia, insisto, cos sindicatos en mesa xeral de negociación, fíxose unha declaración de non disponibilidade por importe total de 300.000 euros. 100.000 euros correspondentes ao persoal funcionario e 200.000 euros correspondentes ao persoal laboral. Esta decisión tomouse por prudencia. Eses créditos estaban previstos para a RPT, pero quedaron bloqueados para garantir que non se puidesen empregar en outras finalidades tirando de bolsa de vinculación. Eran créditos reservados para a aplicación da relación de postos de traballo. Entonces, unha vez que se trae a aprobación inicial da relación de postos de traballo a modificación do cadro de persoal, corresponde declarar disponibles estes créditos para que se poida cumprir a finalidade, non para o que foron previstos. Polo tanto, este expediente pecha esa coherencia dos puntos anteriores, primeiro aprobar a relación de postos de traballo, despois adaptar o cadro de persoal e agora habilitar eses créditos que en todo caso se farían efectivos sempre cando a relación de postos de traballo se aproben definitivamente. Paso a palabra, señor Rouco. Sí, moitas gracias. Que nos diga vostede que facemos pequenos comentarios nas nosas intervencións, facendo referencia a outras cuestións porque teñen que ver cos asuntos da orde do día. Vostede, que no último pleno extraordinario fixo un speech de casi 10 minutos sobre 3 cuestións que non estaban incluídos na orde do día, oia, ten valor, así é todo, valor ten, eso hai o que recoñecer. E xa sei que lles costa entendelo, pero sorrir, porque somos alegres, estamos felices, non é rir. Nós nunca nos rimos de naide. Temos educación e demostrámola a diferencia de vostedes, pleno tras pleno, aguantando as súas, os seus insultos e as súas barbaridades. Se nós houbéramos proferido algún tipo de insulto, como os que se nos proferiron a nós,
A vostedes, a prensa ardería, pero estamos a outro nivel, temos paciencia, tranquilidade, e non perdemos os papéis. Non se atacou a ninguna persoa, criticouse un posto. Quen o ocupe é nos indiferente. Sexa home, muller, é nos indiferente. Pero vostedes intentan sempre xogar a baza do machismo, porque vostedes son moi progresistas, pero así o demostran despois. Xa lles poñeremos varios exemplos. Así o demostran vostedes despois. Descoñecemos se esta é a contía que foi aprobada nos orzamentos e a axeitada para facer fronte a unha RPT xusta para todos os traballadores do Concello. Polo que nos manifestaron, boa parte deles non. Non é a contía axeitada para facer fronte a unha RPT xusta para todos os traballadores do Concello. Sen embargo, sí que parece ser unha contía adecuada para a RPT que o actual equipo de goberno se empeñou en impoñer a todos os traballadores do Concello. E cando falamos de todos os traballadores, referímonos aos que sí se senten beneficiados por esta RPT e tamén aos que se senten maltratados retributivamente por esta RPT, que consideran eles inxusta. Moitas gracias. Señor Pillado. Moi ben, moitas grazas. Eu alegro-me moitísimo, pero non sabe vostede cando. Alegro-me moitísimo de que este alegre e contento e agardo que no seu partido estén contentos con vostede e tamén teñan moita paciencia durante moitos anos con vostede. Agardo, pero non sabe canto iso, Logo, non sabemos o que lle manifestan a vostede eses traballadores, sabemos o que se dixo na mesa por parte dos seus representantes sindicais e da representación sindical tamén. Só engadir que non se impuxe nunha RPT porque a RPT foi aprobada por unanimidade pola mesa. Entón, como na mesa hai unha representación paritaria e representantes dos sindicatos e dos traballadores, a RPT non se impuxo porque conta coa aval da unanimidade da mesa. Simplemente corrixir eso, fala das faltas de respeto e que vostedes son que o fan. Home, vostede dixo-me a min que tiña problemas para entendelo e que tiña problemas de coñecemento e de entendemento. Se dixo a min nun pleno. E, evidentemente, non se preocupe que a min eso, vindo de vostede, séntame como me senta. Nada máis polo de agora. Un pouco o mismo que anotei aquí foi impoñer maltratados e despois di o señor Rouco que todo o que di o Partido Popular que non transversa, que todo o que di como que vai a misa. É unha relación de postos de traballo negociada e que este equipo de goberno impón. É que vostede soamente sabe mentir. Minte cada día que ven aquí. Ríese, non sonríe, señor Rouco. Vostede ríese. Todavía lle costa 3 anos despois chamarme alcaldesa. Chamei en varias ocasións. Moi poucas, señor Rouco. Sabe por qué? Porque pasaron 3 anos e todavía non supera. Ríase, continúese reindo. Eso sabes por qué? Sabe por qué vostede? Porque realmente eso que di de que mostra felicidade, que está tranquilo, que tal, seguramente non é así, señor Rouco, porque senón a relación sería diferente. Sería diferente, porque nunca, de verdad, chegar aquí e decir que isto que impoñemos, que os traballadores e traballadoras que están maltratados, é que non merece a pena nin debater. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Non se me escoitaba, pero aclaro, dicíame a alcaldesa agora, alcaldesa, que lle gusta moito que lle digan así. Oiga, hai moitas formas de referirse a ese posto, pero a vostede gustalle que lle chamen alcaldesa. Moi ben, alcaldesa. Gustalle así? Está máis contenta? Ben, alegrarlle o día. Voulle dicir, ríame porque estaba contando un chiste. Vostede estaba, por eso me ría. Normalmente sonrimos, pero estaba me rindo porque era un chiste moi bo o que estaba contando vostede. Falar de faltas de respeto, vostede, e de mentiras. Vostede, que aquí diante de algún secretario ou secretaria negou a maior que escoitamos todos os concelleiros, todos os concelleiros que estamos, incluso do grupo mixto, aquel día, que nos chamou sinvergüenzas e dixo, negouno no seguinte pleno, que nos insultou a micrófono cerrado.
Por exemplo, podo lle poñer un exemplo, falar vostede de mentiras. Vostede, a raíña das mentiras. Vostede, Habemos facer unha relación un día, Habémola sacar, non se preocupe, das mentiras que contou vostede. E si, ata o día de hoxe vostedes, oiga, fixemos varios anticipos ao longo deste mandato, ata o día de hoxe, dígame cantas veces nos equivocamos no Partido Popular, nas nosas, coa nosa bola de cristal, Cantas veces nos equivocamos? Por favor, estamos esperando, que nos digan unha. E se a atopan, oia, señan felices, Unha en 3 anos, Pero que vostede se queixe de mentiras, vostede, Bueno, ten narices, ten narices. Oia, ten cabida no mundo do humor tamén, vostede. Ten cabida no mundo do humor. Manifestar a realidade, señor Pillado, que non entende as cousas, non é insultar a naide. Iso non é insultar a naide. Porque, mira, que se lle explican, pero que vostede non as entende. Ao principio pensei que era porque non quería entendelas. Despois cheguei á conclusión que é imposible. É que non as ten que entender. Explícanselle ben, E alégrame que pense que podo botar aquí moitos anos. Créame, o meu ciclo é o que é. Xo anunciei no seu día, hai varios anos, que era o meu ciclo, E, oia, sigan igual de felices, Acórdome no ano 23 o contentos que estaban todos vostedes, que iban reventar ao Partido Popular, ian polos bares anunciando que iba a desaparecer a oposición neste Concello, Miren o que pasou. Que non asume os resultados electorales é vostede. Vostede non é consciente de que hai outra formación política que obtivo o mesmo resultado que a vostede, Que a veciñanza de Burela quixo que houbera unha fiscalización, coherente, rigorosa e forte do goberno que saíra. Vostedes decidiron pactar con un partido político que o elevou a vostede á alcaldía, pero a veciñanza de Burela non a votou para que vostede fora a alcaldesa, porque senón houbera lle dado a maioría absoluta. Obtivo o mesmo resultado que o Partido Popular de Burela, o mesmiño, iso que mobilizou a toda a plana maior do partido para facer campaña aquí. Empapelou Burela, contou con recursos, hasta viñera algún ministro por aquí, para facer campaña. E nós, mira, 4 ou 5 veciños, 4 ou 5 veciños, que me están interrompindo por algo. Cando acaben de falar, continúo. Sigo logo. Ben, os veciños e veciñas de Burela, que ten a faltas de educación, e faltas de respeto continuos. Pero, bueno, a estas alturas eu creo que non sorprende a ninguén xa. Como decíamos, vostedes sí que non asumen o resultado electoral. Oiga, e tratan de ocultar a oposición constantemente, cando a veciñanza de Burela quixo que existira unha oposición forte, con peso. Ás veces non nos chaman aos actos institucionais, según lles parece. Moitas veces nin sequera é habitual en vostedes, cando estamos en público, que nin nos saúden. Oiga, iso buscaron vostedes, vostedes sós. Isto non pasaba co seu predecesor, Por moitos debates intensos que tuéramos neste pleno, non pasaba, O que pasa é que teña outro talante, outro carácter, outra actitude, que non ten vostede, nin de lonxe, nin de lonxe. Pero, bueno, isto é así, hai que asumilo. Moitas gracias, señora alcaldesa. Señor Pillado. Ben, ten vostede razón, señor Rouque, explícase vostede como o libro aberto. Nós contentos estamos sempre, aos bares vamos a outra cousa que non a falar de reventar ao PP, non se preocupe. O que pasou en 2023 está na historia, é un dato obxectivo, sabe toda a veciñanza de Burela, mas sabe non todo o mundo, porque os datos e os resultados electorales dos concellos son públicos en todo o mundo. Vostedes e o Partido Popular perderon as eleccións, iso é o que pasou. Iso é a realidade dos fetos. Vostede pode dar algo... Entendo que, según di vostede, o PP non ten medios para as campañas electorais, non ten razón, nunca vai dopado, non ten medios o Partido Popular para as campañas electorais, pero, bueno, polo que fora, debido a esa falta de medios, pois perderon as eleccións
pois de que non me saludan pola calle, eso é como o mestre teme manía, pois esa é un pouco a excusa, e agora vale a tal Alfredo Llano, que no anterior mandato puxo a pan pedir, e fai vostede moi ben, non dixo que ia facer relacións as veces que os insultamos, ou das veces que se equivocaron ou que acertaron, fagan todo ese traballo, mentras nós imos a traballar polos veciños e as veciñas de Burela, máis Ben, despois deste speech que aproveita o voceiro do Partido Popular, non, para falar do que a él lle apetece, como é normal, somente decir algo que é que fomos o grupo máis votado, señor Rouco. Reitero, porque, insisto, é que non... Os que foran, como si fora un, señor Rouco. Como si fora un, pero teno aí clavado no peito, verdad? Teno clavado desde ese día, non o supera, e por eso ven con esa retaíla pleno tras pleno, pois falando de bares. Habitualmente de bares. Ben, nada máis, volvemos ao fío. Hoxe non solamente aprobamos unha relación de postos de traballo, poñemos fin a case 20 anos de espera, ordenamos a casa por dentro para que Burela funcione mellor por fora. É unha conquista do persoal municipal, dos representantes sindicais, de traballo técnico, que negociaron, que fixeron achegas, que houbo moitísima vontade política. Desbloqueamos isto, levaba demasiado tempo encima da mesa, así que despois de tantos anos Burela merecía isto, ter a súa relación de postos de traballo, e por fin dámolo, así que procedemos á votación deste último punto para que isto se faga realidade. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra, abstencións, 4 abstencións, e nada máis. Queda aprobado o terceiro punto. Día histórico, insisto, así que nada, moitísimas gracias por acompañarnos nesta sesión plenaria, tanto as persoas que estades aquí como as que nos seguides a través da canle de YouTube. Que teñades un feliz jueves.